no ano 2017 de tratores para limpezas, entre os cales podemos atopar os concellos veciños ao noso, A Baña, Santa Comba e Traza. Dito convenio dispoñía de 90.000 euros para a compra íntegra deste maquinaria na que únicamente está excluído o imposto sobre o valor engadido. Visto que a Xunta di que trata de facilitar aos concellos a execución das súas competencias como é o mantemento libre de maleza das infraestructuras rurais, as redes secundarias de faixas de xestión de biomasa de determinadas parcelas de titularidade municipal, ademais de decir esta medida súmase a outras que se viña aplicando a Consellería como o convenio marco de colaboración cos concellos para a prevención de defensa contra os incendios forestais e polo que as entidades locais poden subvencionar as rozas, dispor de motobombas e brigadas municipais. Aparte de decir que é un plan de 30 medidas presentadas polo presidente da Xunta incluídas na proposta de acordo forestal. E visto que os criterios e objetivos polos que foron seleccionados estes concellos tamén os cumpre Valdedura, xa que somos un concello de menos de 10.000 habitantes. Somos un concello con un gran número de entidades de población. Somos un concello que nos últimos 5 anos non recibimos unha motobomba nova por parte do medio rural. E somos un concello que temos registrada máis de unha parroquia de alta actividade incendiaria no noso marco municipal, entre outras medidas. Por todo hilo, propónse ao Pleno do Concello de Valdedura a adopción do seguinte acordo: solicitar á Xunta de Galicia e á Consellería de Medio Rural un tractor con rozadora para as labores de prevención de incendios forestais no noso concello, dado o alto perigo en Valdedura. Está exposto xa por nosa parte que xa intentamos en este sentido que ese tractor chegue ao Valdedura, está razonado, por a nosa parte non hai ningún problema en apoiar a moción para que chegue á Xunta. Ten a palabra. Nós sabíamos de a reunión evidentemente que a conselleira, entonces xa estaba tratado este asunto, por lo tanto, bueno, como apoio, non vamos a decir que non há moción, que sempre está ben pedir, pero vamos, xa sabemos que está feita a gestión. Cándido? A favor, non? Bueno, pues entonces se apoya a... Pero despois habrá que contratar os conductores, non? Porque vamos a despedir dos conductores. Bueno, ese é outro punto que depende, lógicamente, das posibilidades que teñamos das limitacións que temos concello para contratar. Ou que temos un nivel tamén. Que? Ou que temos un nivel xa que non dá máis. Non, que?